Levo máis de 10 anos vivindo na República Dominicana e durante todo este tempo falei en español nas redes sociais. Pero hai algo curioso, porque canto máis tempo paso fora de Galicia, máis valoro as miñas raíces. E un día decateime dunha cosa curiosa. Non coñecía ningún canal que falase en galego sobre vivir no estranxeiro, sobre a emigración moderna, ou sobre negocios internacionais, ou simplemente sobre o que se aprende unha persona cando leva anos construindo unha vida lonxe da súa terra. Porque emigrar non é solamente cambiar de país, é cambiar de contexto, cambiar de referencias, cambiar de identidades moitas veces. E iso é algo que coñecín moi ben durante todos estes anos. Neste canal non vou falar solamente da República Dominicana, vou falar de Galicia vista desde fora, das oportunidades que existen no mundo, dos erros que cometemos cando cambiamos de país, das persoas que triunfan e tamén das persoas que fracasan. E desas cousas que normalmente ninguén che conta. Porque a veces tens que marchar moi lonxe para entender realmente de onde ves. Se és galego, se vives no estranxeiro, ou se algunha vez pensaches en cambiar de vida, ou simplemente che gusta ver o mundo desde outra perspectiva, benvido a este espacio. Imos comenzar este viaxe xuntos.